permitir decir bos días. Vamos dar comezo ao sesión extraordinaria urxente do Pleno do Concello, motivado polo atentado machista, de violencia machista acontecido no día de hoxe, tendo en conta que é unha sesión urxente que temos que ratificar a urxencia. Digo que si é por sentimento de toda a corporación. Moitas grazas. Íbamos a ler unha declaración institucional, pero se me permitides, faríamos un minuto de silencio antes de ler, en solidaridade coa familia, coa víctima, trasladando moito cariño e repulsa polos feitos. Entón, se vos parece, pois comezamos agora con un minuto de silencio. Pasamos a la declaración institucional. Dúas informacións breves. Monse está sendo atendida nestes momentos no hospital. A información que temos é que pode ter posibilidades de recuperarse ou gallar, pero hai que tomar isto entre aspas, mentras non se resolva a operación cirúrxica. O agresor está en paradigma desconocido. Paso a ler a declaración institucional. A Corporación Municipal de Vimianzo, diante do atentado machista cometido esta mañá contra a nosa veciña Monse López Mosquera, manifesta a súa solidaridade absoluta coa víctima e con toda a súa familia, poñéndonos a súa disposición en todo momento e tamén respectando a súa intimidade nestes duros momentos que están a vivir. Sumámonos a súa dor e agardamos que o desenlace sexan boas novas. Mostramos a nosa repulsa á agresión cometida no día de hoxe, así como a calquera outra actitude ou manifestación machista, que son o xérmulo desta violencia. Exiximos que por parte das institucións se poñan todos os medios necesarios para rematar dunha vez por todas coa lacra do machismo. Facemos un chamamento ao pobo de Vimianzo a sumarse á concentración que se desenvolverá en repulsa polo atentado machista en solidariedade coa vítima e a súa familia hoxe ás 20 horas na praza do Concello, baixo o berro de machismo nunca máis. Desexamos transmitirlle tanto á vítima como á súa familia todo o cariño da Corporación Municipal de Vimianzo e do pobo de Vimianzo para con eles. Bos días, avanzamos a sesión. Moitas gracias.